Opa, xentiña da boa. Madrugachedes vos ou que chego tardeu? Non sei. Bueno, mirade. Hoxe, crocante. Desas cousas, ahora chamanlle snacks, né? Son para picar e demais, para picar e para cear. Cousas lixeriñas, desa de coller cos dedos sentados no sofá vendo o telexornal, non? Por a noite e tal. Pois imos facer unha tempura. Ademais, unha tempura con, bueno, eu voulle dar unha reviravolta. Unha reviravolta porque teño as cousas aquí e demais, pero senón con un pouquiño de fariña, con un ovo e con auga, e sal suficiente para facer unha tempura. A tempura vai a ser, ademais, moi curioso, porque imos usar unha lata de conserva, unha conserva. O sea, que non temos nin que precisar. E cuidado, vai a ser unha tempura especial, porque a tempura simplemente de verduras xa está cara ayuda, non? Pero se aportamos, ademais, un sabor a mar neste caso, pois vai a estar pois, espectacular. Vimos engrandecer moitísimo o prato, e bueno, sobre todo, se queremos sorprender a alguén, vamos a quedar vamos, como reis. Mirade, para a tempura, nosotros, ademais da auga, do sal, da fariña, imos incorporarlle un pouquiño de algas que teñen xa aquí, xa as teño hidratadas. Isto é opcional, cuidado. E imos incorporar unhas sementes de sésamo. Ben, con que podemos facer tempura de verduras? Eu que sei, o que queiramos, prácticamente. Home, eu non faría cunha pataca, cun bastón de pataca, porque non dá tempo a cocer esa pataca, entón en cru a pataca resulta desagradable. Pero a cenoria, crocante en cru, está moi boa. De todas formas, de todos os xeitos, vaise facer, vaise preparar. Eu neste caso, co que tiña na neveira. E tiña unha cenoria, tiña unhos espárragos, estos son unhos allos porros tenros, un pemento vermello, un pemento verde, se non tedes, solamente tedes pemento, tedes unha cenoria, punto. O que si vou facer van a ser unhos atados. E os atados, imos sacar a corda para a tarde aquí, o único que temos que facer é sacar tiriñas, e con iso, sírvenos como corda para atar todo xunto. Ben, a tempura, isto é falta a conserva, a navalla en conserva. Imos facer con navallas en conserva. Isto por un lado. Para mollar na salsa, non? Teño feito unha maionesa. Xa sabedes, unha maionesa. O fondo, metemos un ovo, chisco de sal, chisco de vinagre, aceite de oliva, tres ou catro dedos, e despaciño, co brazo batedor, e montamos a maionesa. Aí, nada. Un minuto, dos minutos leva, nada máis. Pero, se mesturamos estes ingredientes, a maionesa de toda a vida, o que vai a salir daqui é unha tártara, que é unha, son esas salsas que non pasarán de moda na vida, e que para este tipo de pratos, e para os peixes e demais, que queda allí, que non se me ocurre outra salsa mellor para acompañar este prato. E con que se fai unha salsa? Pois, aparte da salsa maionesa, collemos un pouquinho de cebola, mostaza de Dijon, un pouco de cogombro, unhas alcaparras picadas e un ovo cocido. Mesturamos todo, xuntamos e temos unha salsa tártara. Doado. E faltan as navallas. E para iso temos o gran Rafa Durán. Un tipo que viaxa polo mundo enteiro buscándose a vida sin cobrar un peso. O tipo é dos que voan, dos que nadan, dos que cruzan os ceos somente por amor propio. Sí, chamamos por él a ver por donde anda a coller esas navallas, porque a mí se está mergullando no fondo do mar e metendo nas latas, que non... Cuidado. É unha caixa de sorpresas. Rafa, amigo, onde andas? Oído na conserveira, chef, por suposto, se queres navallas ao natural, eu vin onde están as mellores do mundo. Estamos en Vila García, estamos con Javier. Que tal, Javier? Moi ben, Rafa, moi ben, estupendamente. Responsable desta conserveira é que o chef encargoume que lle levaran navallas ao natural. Aquí tedes, non? Dende logo que temos, además as magníficas e as mellores navallas ao natural que te podes encontrar nas rías galegas, sin lugar a dúbida. É dicir, do mundo, sí ou non? Por suposto, por extensión. Por extensión é a realidade. Control about
body and soul. Don't move too fast, people just take it slow. ¿De dónde veñen as navallas que...? Pois estas, Rafa, particularmente veñen da lonxa de Aguiño, vale? É unha zona extraordinaria para este marisco, porque son uns areais moi blancos, e, portanto, a navalla realmente ten unha cor moi branca, moi, moi bonita, sí? E, ademais, a alimentación é espectacular, como en todas as rías, non? Pero, en particular, nesta zona é moi boa navalla. Non confundir con longueirón, que sei que é algo que anda por aí polo mercado, pero nós temos as navallas galegas 100%. En efecto, bueno, longueirón é outro produto, que pode ser tamén moi bo, pero, dende logo, onde estea unha boa navalla, verdade? É dicir, é un produto extraordinario, desde logo. Eu teño que levarlle a Xoanqui navallas ao natural das vosas conservas. E como é o proceso das navallas dende que chegan aquí? Bueno, bastante sinxelo. O que ocurre é que, efectivamente, ten un proceso bastante largo, porque, o primeiro, a navalla, como calquer marisco que está baixo a area, cando se alimenta, traga areas, e, portanto, fica cos nutrientes, o sea, queda cos nutrientes, expulsa a area fora, non? O que facemos nós, unha vez que compramos a navalla na lonxa, é levala a unha depuradora onde hai só agua de mar. Vale. Para que? Para que a navalla beba ese agua de mar, que se quede só cos nutrientes, expulse esa area de forma natural. Esta navalla concretamente ten 48 horas de depuradora. Vale. Unha vez que está na depuradora, temos garantía de que xa non ten area, traémola á nosa planta. Vai a un tanque que ten agua con sal. Ah. Por que? É un sistema moi amable que a navalla de separala da súa cuncha, porque por densidade, a cuncha vai sair ao fondo e a carne ou a vianda vai a flotar. E, consecuentemente, que estamos facendo unha separación natural por densidade. Como pasou por este tanque con salmoira, de acordo, pois ten un exceso de sal nese momento. O que facemos para finalizar o noso proceso é lavala convenientemente. Pasa por unhas tintas con un burbuxeo de aire, lavámolas ben, e unha vez que están lavadas xa, automáticamente veñen para esta saliña antes de colocala no seu envase definitivo. Que, por certo, eu teño que saudalas. Que tal, como estades, chicas? Ben? Están concentradas. Grazas por, perdoade por invadir o vosso territorio hoxe, eh? Creo que Xoanqui estará encantado con este produto. Eu non é, Xoanqui? Estou encantadísimo, Rafa. Por suposto que sí. Pois disfruta delas, da boa conta delas, a ver que receita faz. Por certo, a ti como che gusta comer esas navallas? Oye, eu, dende logo, o marisco noso das Rías Galegas, que o mellor do mundo, como falábamos, o natural, dende logo. Non me claro. Pero ben, esta navalla, por exemplo, unha vez que sai da lata tamén, ou se consume o natural, ou salteadiñas cunha ceboliña moi picadiña en un aceite oliva virxen extra, eso é un espectáculo, Rafa. Pois a ver que faz, Xoanqui. Apertas, amigo. Apertas, estou de acordo con estes par de homens. Mirade, xa vos dixen. Por onde anda, Rafa? Por os mellores lugares do mundo, buscando o mellor produto. En Vila García, aí tiñe que estar. Vale, comezamos, veña, polo norte. Mirade, antes, o primeiro que vou a comezar é facendo a salsa. Vou explicar por qué. Teño na neveira, teño un cunco, e máis teño auga con gas, que é o que vou usar para facer a tempura, non? O importante para adquirir o crocante, que o que caracteriza a tempura, que chisque nos dentes, non, que estare dese xeito, é o contraste de temperatura que hai entre a tempura en sí, máis o aceite que imos telo moi quente. Por lo tanto, hasta o último momento non imos facelo. Si temos aquí o cunco, máis temos aquí a auga, atempérase, e, bueno, fais igual, pero non é o mesmo. Vale, así que empezamos polo norte. Entón, comezamos a facer a salsinha tártara, o cal me parece moi interesante tamén, porque esta salsa a facemos como xustificación, porque venlle perfecta, non? Porque, vos lo digo, é perfecta para a cantidad de peixe. Os peixes a grella, cando facemos a grella que poñemos así as, eu que sei, unha robaliza ou poñemos un sarjo, eso despois cunha salsiña e tal, incluso para as ensaladas, para aliñar unhas ensaladas, que é espectacular, é super polivalente. E algúns dito, oh, eso é unha salsa xa que se usaba moito, alá, polos 70, polos 80, siga actualizada, que non vos coma a cabeza, pero moi actualizada. Ademais, aquí quen ten que actualizar as cousas, saben que é? O noso padal. É o que manda. Chega neste cunco. Penso que sí. Imos alá. Vale, mirade. Doado. Máis doado non é imposible. Unha culleriña de cebola en brunoise. Ou seja, moi picada. Unha culleriña
de cogombro. Aproximadamente. Eu estou mirando a cantidade que teño aquí. Entón, con respecto a esa cantidade que teño aquí, estou calculando, máis ou menos. Se botamos toda a cebola que temos aquí, por eso deixei a mitade, non? Vais nos facer moi forte na boca. A cebola está en cru. O cogombro exactamente igual. Entón, o que non queremos, o que queremos é que en cada bocado aparezca un par de trociños de cebola, non máis. Porque o propio sabor, o xugo que vai desprender dentro, xa vai dar sabor a todo. Non nos interesa masticar, non sei se me explico. Proporcionalidade. Mostaza. Aí vai. Alcaparras. Que facemos cas alcaparras? Así enteiras, eu troceariño un pouquiño. Por que? O trocear a alcaparra vai soltar o seu sabor. O soltar o seu sabor vaise misturar ca salsa maionesa e logramos pois equilibrar e que salga a salsa pois moito máis rica. Entón, collemos, picamos así un pouquiño, comeza a desfacerse e ale. E despois un pouquiño de ceboliño na presentación por enriba que quedalle tamén virguero. E listo, sin máis. Vale. E vale. Ben. Moi ben. E agora, ovo. Ovo relado. Vou coller aquí un pratiño. Eso é. Collemos o ovo. Relador. E sin máis. No grande un ufino, así vedes. Proporcionalidade. Vale. Listo. Non quero máis, chégame. Ese que sobra aí, aceite de oliva, un pouquinho de pemento picante para min, un pouquinho de sal e unha gotiña de vinagre. Vale. Collemos o ovo e para dentro. Eso é. Vale. Fora. A salsa. Agora é o momento de misturar. Vou botar aquí, porque non quero facer aí. Despois volvo a embarcar. Lavo este cacharriño, que me gusta moito, para poñer a salsa. E embarcamos novamente con el despois. Vai aí para a pía. Bueno, pois xa temos. Misturamos ben. E a disfrutar. A disfrutar, pero de verdade, eh? Está boísima. Encántame. Ben, pementa, un pouquiño. Co sal, cuidado, porque a alcaparra xa lle dá un toque, salgado. E despois a maionesa tamén ten sal. Eu provei a maionesa antes, faltaba un chisquiño, unhas areas, e temos aquí unha salsa espectacular. Bueno, pois xa temos medio chollo feito. Agora, a tempura, collemos. Sartén, non, mellor cazo ou wok. Eu vou usar, vou a mirar, teño o wok. Pero casi vou usar un cazo. Porque o que máis nos interesa aquí é que todo se sumerxa. Se usamos unha tixola, parte desa tempura vai quedar por fora. Aquí precisamos que se sumerxa todo en aceite de oliva. Entón, menos diámetro, o volumen sube para arriba, aforramos aceite, vale. Ben. Imos aí. Vale. Chéganos. Hai máis, eh? Algún día, chéjate, preguntes máis. Teño máis, ó, teño a garrafa aí abaixo. Elo. Ben. Listo, eso, imos deixalo aí. Vale. As verduras. O que imos a facer é... Comentaba que necesitamos unha corda, non? Unha amarra. Bueno, pois imos conseguilo con isto. De aquí sacamos pois o que son as cordas. Vedes, facemos así. Vale. Un coitero máis pequeno ese. Así. E de aquí sacamos todas as cordiñas para poder atar.
cantas, o ideal, dúas por presa. Claro, vos estás dicindo, es que non estamos vendo, non sabemos o que... Vou falando, despois vades entendendo pouco a pouco. Vosotros non vos despistedes, por favor. E xa veredes como todo ten o seu xeito e o seu aquel. Ademais, é moi chulo, a mí me gusta de moito. Porque isto sí que é certo que eu fajo moito cos cativos, a veces. Entón, vos poño aí a picar, xa empezan a coller os coitelos, fanlle moita ilusión, pero xa podo coller un coitelo. Podes, o que non podes é pincharte nin clavarte con el, nin nada deso. Collelo podes. Si cora, oye, estou vendo rapaces que con 10 anos ainda lle cortan o bisté. Joder, non pode ser. Bueno, a mellor chájame, non o sei, senón, despois corto máis. Ben, o pemento. Todo o pemento podes usar, non? Aquí o que imos a facer, ahora vos conto. E quitar isto de aquí. Imos aproveitar este. Senón, vale todo o pemento, eh? É dicir, con isto, con esta parte do cu, tamén o podemos facer. Pero ahora imos a poñerlo un poquinho bonito, estamos na tele, non? Entón, imos a poñer un poquinho bonito. Isto sobra. Abremos o pimento. Aí. Quitámoslle o nervio branco. Aí vai, e aí vai. Este igual. Preciso un prato de lixo. Xa o tiña aquí, ves? Este váleme. Deixa de manchar. Ben, e aquí exactamente igual. Veña. Ben. Quitamos o nervio. Ahora veredes por que collín esta parte así recta, porque quedan máis xeitosos. Daquela maneira quedan xeitosos, porque a curva esa tamén fai moi bonito. Que pasa? Vosotros sabedes que, insisto, que hai que... se come polos ollos. Entón, cando dicimos que pintan ten é por algo. E non o probamos e xa vemos que está bo. Pois iso é por esos cuidados que vamos ir tendo pouquinho a pouco, imos acostumbrándonos a ter ese tipo de cuidadiños. E aquí facemos así uns bastonciños, vedes? Mais ou menos, así, do mesmo, bueno, van a salir prácticamente todos do mesmo tamaño, o que é importante que sexa do mesmo grosor. O día que fagades unha vez, non vades a parar de faceles, vai entrar a esta tempura, vai entrar nas vosas casas e non vai a salir. Xa vos lo dixo agora. Bueno, eu para amosarmos, penso que chega. Vou montar unha ou dúas, e despois monto o resto aquí para o equipazo que teño. E listo. Vale e vale. Outro prato. Aquí. Isto para despois. Vale. Ben. Cacenoria, exactamente igual. Non teñen por que ser exactamente igual esos bastonciños ni nada, polo estilo. Ben. Un poquinho máis largos, outro poquinho máis cortos, non pasa nada. Eu creo que vexades o concepto. Moi ben, a cenoria. Ben para cá. Ben. Vale. A cenoria, aquí tamén. Depende de como cada queramos, hai xente, pois, cada cenoria cruda, pois non lle vai moito, non? E demais. Entón, para frixir en eso, porque eso tarda en frixir, o que sei, 2 minutos como moito, Podemos usar isto e facernos con isto directamente, facer así, e xa temos. Ou, a min, que me gusta, xa un pouquinho máis crocante, así, en bastonciños así, un pouquinho máis grosos. Vedes? Perfectos. Bueno, é outra cousa, facemos sacos a mazo. Con isto que temos aquí, facemos, de verdade, para 18, 20 persoas a 2 tempuras por cabeza. É un pouquiño laborioso, pero sí que merece a pena. É laborioso tamén daquel xeito, Porque eu tampouco vexo que... Bueno, isto para despois. Máis cousiñas, non? O espárrago, por onde parte e por onde temos que limpalo. Tamén moi ricos son, Me encanta,
E os cativos con sal, a prancha, e solamente con un poquinho de sal, un chisco de aceite de oliva, sin máis, mi madriña. Vale, estes que teñen así, pelamos así un poquinho. Por suposto, non tocamos a xema, eh? A xema faise enseguida. Aquí sí que pelamos así un poquinho e deixamos aquí. Ben. Bueno, pois a navalla vai ir aquí, pero vai ir no medio de toda a tempura. Ah, quedan riquísimas. Fajo moito tamén, porque son tamén desas cousas que, home, unha lata de conserva que non teñes na casa, pois sempre se ten algunha, non? Así destas cousiñas. Eu, polo menos, teño. Porque te soluciona unha cea. Te soluciona, pois, cantidad de... A mellor te ven alguén por aí e tal, non sei que, bueno, pois tes eso, enseguida faz un pincho espectacular. E teño aquí uns allos tenros, que tamén nos valen, para eses atados. De feito, non sei se atar con algún deste, como se eche un poquinho máis flexible, de verdad que vou atar. Isto, o único que vou a facer é cortalos así, pola metade. Sabedes por qué? Porque isto vais a abrir, vai entrar a tempura por dentro, vai quedar moi, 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 moi gracioso. Quitamos o cubo pedúnculo para que poda abrir. E facemos así. E así. Vale. Nun principio, listo. Botamos por aquí. E agora, xunto con isto, vai isto. Ben. Máis cousiñas. Agora sí. Agora sí, agora tempura. Bueno, isto vou apartar. Xa nos fai falta, vai ir para atrás. O lixo, se me fai falta, tamén o collo. Prefiro ter todo isto despexadiño, queda moito mellor. E isto, polo de agora, tamén, para atrás. Ben, vindes conmigo, a neveira. Vinde para aquí. Vale, e a hoxiña con gas. Fresquiña. Unha arroxiña de limón, os domingos, pola mañán. Fuá, que ben senta. Vai! Farilla. Agora, unha xema de ovo. Por aquí. Isto vale mía. Unha xema de ovo. Esta xaliña era boa, eh? Estaba con calcio, mi madriña querida. Vale. Vale, adentro. Ben. Que máis? Unhas pouquiñas, eu voulle botar isto, xa vos estou dicindo que é opcional, botar as algas e todo isto. É opcional, eu as teño, a min encántame, intento incorporarlos a minhas receitas cada vez que podo. Sal. E pementa. E unhas sementes. Neste caso, de sésamo. Vale, van a chegar. E agora, o que temos que buscar é o espesor ideal. Isto fora, collemos unhas varillas, rompemos o ovo. Importante que este frío, por favor. E mirade. Tamén teño na neveira. Teño xeo picado. Porque tamén é interesante meterlle aquí un pouquinho de xeo. Xeo picado ou unha pedra de xeo, eh? Para manter o frío. Agora sí. Ai, que ligo un pouquinho. Quieto. Vale. Témolo. Volvemos á neveira con isto. Vale. Mantémolo frío. Vai coller un pouquinho máis de densidade. É moi, moi, moi importante. Volvemos á neveira. Montamos os saquiños. Estou facendo, de verdad, para que os salga crocantes e que os salga perfectos. Mirade. E agora montamos.
Ben. Unha. Dúas. Tres. A navalla. Catro. Que me falta? E cinco. Unha. Por aí. E outra. Por aquí. Bueno, isto xa debín de facelo antes. Poñeros dúas en vez de facelo parvo. Eso é así, efectivamente. Aí vai, todo ben colocadiño. Vale, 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 vale. E agora facémolos os atados. Aí vai un, con doble, no? Os que sodes do mar, xa sabedes, nudo llano. Vale, un e dous. Todo isto comes, absolutamente todo. E atamos. Vale, vou montar tres máis, vale, ou catro máis. Deixádeme, e mentras quenzo o aceite, xa estou con vos, nun chisco dun ollo. Ata agora. Vale, ben, xa temos os atadiños. Xa temos a tempura. Boteille un pouquiño de xeo e boteille un pouquiño. Porque si probades esta auga da conserva, flipades, do rica que está, flipades. E volvín a regular con un pouquiño de fariña. E así temos este espesor. Vale, outra cousa, estuve facendo saquiños, entón había unha parte do allo porro que rompía. Que facemos cando esas tiriñas estas nos rompen? Auga, fervendo, escargar, literalmente escaldar, e xa podemos atar o que, podemos atar unha pucha, si queremos. Xa se volve totalmente maleable, vale? Sen problema. E agora, estas burbulliñas, todo isto, conseguimos precisamente polo frío. A densidade xa vedes, eh? Se tedes que correxir, pois correxides ou con fariña ou con auga. Ben, e témolo listo, mirade por aquí. Isto, vamos, isto é un espectáculo. A navalla non sufre, sufre o mínimo, é o que dicía o compañeiro, vou baixar que non se nos queime o aceite, eh? Vale, en vez de baixar, retiramos. O que dicía o compañeiro, que non precisa nada de cocción a navalla, eh? Prácticamente nada. Por lo tanto, é moi interesante para facer así nisto. Bueno, deixádeme, vou freír aquí unhas cuantas máis, e vémonos agora, vale? Aí, no resume, e despois papando. Adentro. Preparamos a salsa tártara cunha maionesa. A mesturamos con alcaparras, cogombriño, cebola, ovo cocido e mostaza. Nun cunco moi frío botamos a fariña de trigo, a xema de ovo, as algas, as sementes e a auga con gas moi fría. Facemos os atados de verdura coa navalla en conserva. Pasamos os atados pola tempura e friximos. Empratamos e listo para comer. Crocantiños. Ideal botarlle ese par de culleradas que lle botamos ao final e volvemos a regular ca fariña da lata de conservas, esa auga. Cambio o conto, pero moito. Con eses pequenos detalles é cando engrandecemos de tal maneira, bueno, pues, un prato, pois eu probé, por suposto, de viaxe de aquí a aí xa metí un bocado na boca, por eso sei do que estou falando. A salsiña tamén é ideal. É o único que me queda invitarvos a que vos animedes a facer a tempura. Eu fago moitísimas veces na casa. Moitas veces, cando non teño tempo a facer os atados e demais, non sei que, meto as verduras como esta, así. Totalmente en bastonciños, van así, cantidad delas, meto, mesturo na tempura, e vou quitando. Escoando un pouquinho, a tixola, escoando, tixola, tirando, tixola. E así facemos. E disfrutamos moito, na casa con estas ceas. Tipear, chama, yo hago así, pinchar. Bueno, unha aperta, un biquiño moi grande e ata outro día. Lembrade, o sorriso na cara. Chao. Oh. Cool.